Punto cuarto, aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, post-2018. Portavoz socialista. Ben, o que se plantexa é participar en este plan, como ven sendo habitual, no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, e as obras que se plantexan son na chega 2018, mellora da urbanización e servizos das rúas Alcalde Becaría, Tomás da Pena e Avenida de Castilla, donde a Diputación financiaría con 138.468,86 e o Concello con 13.433,20. Melloras a instalacións deportivas, pistas polideportivas de As Minas, O Sapeiro, Xuncaliño e Guiliade por un importe de 115.422,31 por parte da Diputación e 7.693,92 por parte do Concello. Na chega provincial 2017, que se corresponde con remanentes, teríamos mellora da urbanización e servizos da Praza Paio Formosa e Rúa Marina ata a Rúa Manuel Naveira por un importe da Diputación, de financiamento da Diputación de 190.990,43 e por parte do Concello de 46.173,03. Adecuación e mellora do patrimonio Liceo, Centro Cultural Santo Domingo, Cine Alfonsetti, Lavadoiro Público e Local Social de Castro, con un importe financiado pola Diputación de 67.783,26 e polo Concello 17.077,05. E no préstamo provincial teríamos a reparación e mantemento da pasarela metálica do Parque do Pasatempo nunha primeira fase, na que a Diputación aportaría 229.478,56 e o Concello 31.558,58. E logo teríamos no que son os complementario, o plan complementario para o ano 2018, no que aparecen referenciadas as seguintes obras: mellora pavimentación e servizos na Rúa Castelao por un orzamento total de 146.457,27. Mellora pavimento na Rúa Concepción Arenal con 79.406,08. Instalación sistema de control tráfico mediante lector de matrícula de 36.788,5. Mellora da pavimentación e da seguridade nas rúas Rúa Requián e Piadela, 135.004,95. Mellora na pavimentación e seguridade en Castro, a Peada e a Rúa Instituto Francisco Aguiar, está na zona do Pasatempo por 146.682,70. Reparación e mantemento da pasarela metálica de Infesta con 66.786,07. Pavimentación asfáltica de vías públicas municipais nas parroquias de Tiobre, Pontellas, Piadela e Requián con un importe de 194.212,56. Estas son as obras que se plantexan para este plan e para a estimación do Pleno de maneira favorable, se así o considera. Bueno, evidentemente, a hora de acometer obras ou realizar determinadas accións en calquera das parroquias de Betanzos sempre pode haber e hai a lógica controversia de que uns din que fan falta unha cousa, outros din que fai falta outra. Nós valoramos positivamente o feito das actuacións en diferentes parroquias e zonas de Betanzos. Si valoramos moi positivamente o feito de que se comenta a actuación nas rúas Alcalde Becaría, Tomás da Pena e Avenida de Castela, que foi parte dunha moción que trouxéramos nos a pleno e que se dé cumplimento a esa moción aprobada e aos acordos que tomamos, vémolo lóxicamente favorablemente. Sí que pediríamos, e está incluído no anterior ano, vengo a complementar o feito da Rúa Venezuela, que xa está en trámite, e sí que nos gustaría que dentro desto, inda que non venga a conto, seguramente é fácil a explicación de por que está o Calexón da Cruz Verde parado aínda. Nada máis. Portavoz nacionalista. Pedironnos achegas, mandamos por escrito varias, reiteramos as do ano pasado que non se atenderon e non se inclúe a primeira, non? Entón, como maneira de chegar a acordos, pois un pouco unha introducción necesaria para facer e para a reflexión que queremos expor sobre as obras que vostedes nos propoñen para o plan de obras e servizos da Diputación do vindeiro ano. Entón,
Nos botamos en falta, e un pouco iban nesas liñas, nesas achegas que nos facíamos, actuacións estratégicas, que non vemos ninguna na proposta que vostedes nos traen aquí. O grosso son reparacións, traballo ordinario de mantemento de cousas que xa hai, de fachadas, de pavimentación, pintar edificios, que non decimos que non sexa necesario. Por exemplo, é unha cousa que nos chama a atención e era algo que nos propoñamos, non traen absolutamente nada en saneamento, non falamos xa de nos investimentos no casco histórico, que non hai ningún, ou nada para o pasatempo único, amañar esa pasarela sobre a que habería moito que dicir e a que varios técnicos, incluso creo recordar que no famoso estudo sobre as eivas que ten a parte histórica do pasatempo tamén se fai referencia, varios técnicos en todo caso afirman públicamente que parte do deterioro da gruta da Recoleta e do estanque da gruta que se caeu pois hai prácticamente un ano, débese precisamente a cargarlle esa pasarela en riba a esas estruturas do Parque Centenario. E vostedes propoñen, como toda actuación no pasatempo, xa digo, actuar nesa pasarela e non no sentido que os técnicos ou eses técnicos, cando menos, suxiren. En conclusión, que me estou enredando, desde o BNG botamos en falta un plan de investimento ambicioso, un plan de investimento que no patrimonial permita manter e recuperar o que temos, un plan que se centre e atenda ao saneamento dos ríos e, polo tanto, mellorar ambientalmente a calidade de vida de toda a veciñanza. Nos danos a impresión de que logo, vendo esta proposta de obras que presentan aquí, xa digo, o grosso delas mantemento de viario, mantemento de repintado de fachadas e actuacións en edificios municipais, sin investimentos estratégicos, como dicía, danos a sensación de que logo van seguir saindo nos medios de comunicación pedíndolle a outras administracións, nomeadamente a Deputación Provincial vía convenio, para que poñan os cartos para facer todos os investimentos estratégicos que aquí non aparecen, no que vostedes gastan pois os cartos do orzamento municipal que vean de ir a maños de rúas a comprar leves e a cousas polo estilo das que veñen neste e teñen vido noutros plans, en cousas que gastos superfluos que no entender do BNG nada aportan e non vou entrar no detalle porque non é este o debate dos orzamentos. Mas nós creemos que ese é o problema de fondo. O grosso do orzamento vai a gasto corrente, apenas hai investimento propio, polo cual, obviamente, non salimos deste bucle e o investimento propio temos que suplilo co POS para traballos de mantemento, que é un pouco que llevemos. E vemos que isto acontece pois ano tras ano, orzamento tras orzamento, POS tras POS, se se permite a reiteración. E, a ver, obviamente, as rúas hai que mantelas, os edificios hai que pintalos a cada tanto, obviamente non imos ter as rúas cheas de fochancas, pero nós entendemos que son cousas que pouco a pouco e nunha programación digna de tal nome, o Concello pode asumilas con fondos propios en varios, o sea, nun plan ben trabado. E deste xeito, pois obviamente, as achegas como a do POS, unha achega importante, 750.000 euros, se nos van en traballo ordinario de reparacións e mantemento, no lugar de ir a investimentos estratégicos que se adían, insisto, ano tras ano, para atender o que podía, con un orzamento que vi unha programación ben tiradas, pois debía ser cousas comuns de facer o Concello día tras día. Digo isto, resumo, gobernar e priorizar, e obviamente nós non concordamos cas súas prioridades, non as compartimos. Personalmente e particularmente hai dúas que ao BNG nos rinchan, unha xa falamos dela abondo ano pasado, que é o que inclúen no complementar de meter coches no casco histórico e controlalos por cámaras. Nós estamos en contra dese modelo de mobilidade para o casco histórico, ben o saben. E a outra é, pois nos pon moitas reservas esa actuación na pasarela do pasatempo que nos entendemos que hai que retirar e non obrar sobre ela. Polo tanto, non compartindo o fondo das propostas, non incluíndose ningunha das propostas que nós achegamos cando se nos solicitaron, e incluindo propostas que no BNG van no sentido diametralmente oposto ao que vimos defendendo desde hai moitos anos na nosa cidade, pois obviamente non podemos apoiar estas propostas de obras e o noso voto vai ser en contra, máis nada. Portavoz de vetados, non. Bueno, nós consideramos que a grande maioría das obras que aquí están previstas o que nos propón o Goberno municipal para incluir no plan de obras da Diputación
pois son necesarias, son obras, pero son obras, efectivamente, como dixo o portavoz que me precedeu, son obras fundamentalmente de conservación e mantemento de equipamentos públicos, de equipamentos culturais, de equipamentos deportivos, de rúas e espazos públicos que son pois, absolutamente necesarias. E moitas delas que o pedimos nós e outros grupos, por suposto, en reiteradas ocasións, a mellora dos equipamentos, algúns deles infrautilizados, como é o caso do Teatro Alfonsetti, do lavadoiro público, etc. Ou as pistas polideportivas que estaban en estado de abandono en as minas, ou en Sapeiro, Xuncaliño e Guiliade. Pero hai que decir tamén que non se inclúen algunhas das propostas pois que nos considerábamos vitais, esenciais, estratégicas para Betanzos, como era o programa de renovación de redes de saneamento, fundamentalmente, que están obsoletas e precisan dunha urxente renovación. Neste pleno se aprobou por proposta de Betanzos Novo precisamente a elaboración dese programa de renovación, ao que deberían dedicarse xa algún investimento, e eliminar fundamentalmente as verteduras incontroladas que todavía quedan. Un problema dos vertidos incontrolados que foi denunciado en reiteradas ocasións, creo que por todos os grupos municipais e especialmente polo BNG e por Betanzos Novo. Nada se fai neste sentido desde hai anos. Tampouco se inclúen as obras de emerxencia necesarias para evitar novos danos irreversibles, limitadas a estrictamente necesarias para evitar as causas urxentes do deterioro de forma provisional estou falando do Parque Histórico do Pasatempo, que tamén no pasado mes de setembro se aprobou por unanimidade, as obras que encaixaban dentro da Lei de Patrimonio Cultural. Dúas eivas importantes que merecerían, de alguna maneira, e que quixéramos saber se o Goberno ten previsto algunha vía para abordar estes dous temas. Ben, a parte das achegas que pode facer a oposición, que moitas veces non hai por que achegadas no momento que se vai solicitar os proxectos para os planes de obras provinciales, senón que o que ten que facer o Goberno, evidentemente, pois é ir recollendo todas aquelas demandas a través de iniciativas que se vai presentando ao longo dun ano e telas en conta, non? A parte de que se poidan facer achegas. Evidentemente, a parte de todo eso, deste traballo que pode facer a oposición, hai outra parte importante que o Goberno debe de ser consciente e priorizar daquelas obras e mantementos que se fan no día a día, e me imagino que de aí ven a maior parte da proposta que nos traen. Noutros, como noutras ocasións, evidentemente vamos a ser coherentes ca votación neste punto, dado que se inclúen propostas nosas tamén neste plan provincial. Se fixo un pouco un índice sobre todas que hai, non se mencionou en concreto, pois, bueno, por exemplo, o tema do cadastro social de Castro, que vai incluído no post tamén, ese saneamento, ese pintado, era unha das propostas. Con respecto ás pistas polideportivas, eu creo que a maioría dos grupos, en algún momento ao longo do ano, tamén as pedimos, non só da Xuncaliño, senón tamén, como dicía o portavoz de Betanzos Novo, tamén das minas, e, bueno, falta esa parte tamén, non se mencionou, que era no entorno da Plaza Manuel Cortés, no que respecta ao mantemento do baranda e de certo mobiliario, non? Que se había falado e que, bueno, imaginamos e temos a certeza de que tamén vai incluído, non? Co cual, pois, evidentemente, hai propostas das que nós fomos non achegando neste momento, senón que se recolleron a través das diversas iniciativas que fomos propoñendo ao longo do ano e, como non podía ser de outra maneira, pois temos que votar favorablemente neste punto. De momento nada máis e moitas gracias. Portavoz socialista. O que é evidente é que as propostas que se poderían facer para moitas obras que se plantexan na cabeza de cada un dos concelleiros e dos grupos políticos serían moitas máis das que aquí aparecen, evidentemente. Tamén nós teríamos moitas máis propostas que facer, pero é evidente que o plan provincial é limitado e algunhas hai que elexir. En canto a dous apartados concretos no que se refire a que non se
plantexa nada en cuestións de saneamento, non é exactamente así, porque cada unha das rúas onde se actúa nas infraestructuras das rúas repóñanse todos os servicios, non só de saneamento, sino de auga, pluviais e, ademais de a instalación dos distintos redes de comunicacións e demais e de gas que se están a instalar ahora cada vez que se actúa nunha rúa de unha maneira determinada. E entre elas, unha das rúas que se plantexan que é importante porque pasa unha rede importante de saneamento é a Rúa da Marina, que unha parte está xa actualizada, aínda que o pavimento non está, que agora sí se incluirá hasta a Plaza da Marina. E así con calqueira outra das rúas onde se actúa realmente no pavimento. En canto a outro tipo de accións, creemos que o manter os actuales servicios, o poñer as rúas, as beirarrúas e adecualas aos tempos actuais onde están con deterioros que son manifestos e que teríamos que ter incluídas máis en este plan, pero que, terán que esperar por outra maneira de financialas, pois sirven para mellorar a calidade de vida dos veciños e poñer o barrio en mellores condicións dos que poidan estar en este momento. É evidente que poderíase actuar en outros tipos de obras, pero o plan, pola razón que é limitado como todos, hai que decidir cales son as prioridades. En canto ao asunto do pasetempo, un asunto moi recurrente permanentemente, é evidente que estamos a resolvelo con este plan de convenio con Diputación e algún outro financiamento que se poida acadar. Non creemos que adicar unha partida do plan para a recuperación de unha parte concreta do pasatempo fora a solución. Creemos que necesita de un investimento maior, de un convenio potente, onde poidamos xa ter unha actuación máis relevante no parque, que é unha preocupación que todos temos e que todos queremos xestionar e que se volva a ter o esplendor que todos nos apetece. E os que manifestaron o seu voto favorable, agradecelo, creemos que todas as obras son necesarias e o que é evidente é que podría haber máis das que están aquí, pero ao final a cuantía está limitada a unhas cantidades. E nada máis. Portavoz Betanzos, en común. Non vou engadir nada máis, pero non me contestaron o da Cruz Verde. Non, na seguinte volta. Hai outra moción na que podemos falar disso. Toda a calle Venezuela comentarlle que sí está contratado. Sí, está contratado. Portavoz nacionalista. Sí, gracias, alcalde. Efectivamente, hai moitas máis obras que todas faríamos, mais, obviamente, e por aí empezaba a primeira intervención en nome do BNG, é que gobernar e priorizar. E vou poñer dous exemplos. O mes pasado falábamos da conta xeral. Adecuación mellora do patrimonio, Liceo Centro Cultural Santo Domingo, Cine Alfonsete, Lavadero Público, Local Social de Castro, 67.700 e pico, 68, números redondos. Publicidade e propaganda, conta xeral de 2016, metíamolos en isto, e eses cartos podíamos sumar para as actuacións no pasatempo. Por exemplo, quero dicir, a iso me refería con que, combinando estes recursos e os ordinarios do Concello, podíase facer moito máis e atender as cousas de mantemento ordinario, porque pintar fachadas coincidiremos en que, cambiaron as portas no liceo e tal, o proxecto que non digo que este mal, cuidado, podíase facer con fondos propios e derivar o plan de obras e servizos da Deputación a investimentos estratégicos. Nese sentido, obviamente, renovar a canalización de pluviais, de fecais, de abastecemento, unha vez que se acomete o cambio de beirarrúas e do firme dunha rúa, está ben, amaña, efectivamente, incluso fugas nese tramo e solventa mellor algún problema concreto que poda haber en determinadas rúas, mas supoño que coincidiremos que non é ampliar a rede de saneamento e nese sentido non é avanzar no saneamento e en todos os problemas de fugas, verquidos e demais graves que ten os nosos ríos no casco, sen sair do casco urbano, xa non me vou ao programa de depuradoras naturais que nos propuñamos para a Bacía do Mendo na parte rural, porque serán poucos máis ou menos, pero ao cabo de todo eso bebe Betanzos. Entón,
tamén era interesante, xa non me meto en esas cuestións. E logo, a nós, pois mire, a nós nos preocupa, 230.000 euros investidos no pasatempo, nós cremos que daban para moito máis, con independencia do convenio coa Deputación que veña, os fondos da Xunta, que ao que se ve, volve negarse a poñer cartos para o pasatempo, ao tumbar, cando menos a nosa emenda ás contas para 2018 nese sentido, queda que temos nos constancia, e, bueno, se vemos que a Xunta non está polo labor, nós entendemos que todo o que poña a Deputación e todo o que podamos destinar por terra, mar e aire, falando unha metáfora, se se quer, pois iba a maiores. Que o último no que habería que actuar, ollos do Benega no pasatempo, é na pasarela. Pero, bueno, son as súas prioridades, xo dixen, a nós nos parecen moi lexítimas, pero desde logo nas compartimos. E nese sentido, pois é o noso voto en contra. Nos vemos outras urxencias, reconocendo que boa parte destas obras que vostedes propoñen pois poden facer falta, algunhas mesmo pois teñen salido aquí no pleno en varias ocasións, mas nos entendemos eso, que un plan de 750.000 euros requiría non levar o gasto corrente a tarefas de mantemento ordinario que podía facer en boa parte o Concello con fondos propios. E máis nada, porque estou redundando xa. Portavoz de Betanzos Novo. Ben, nós non criticamos ningunha das obras que se prevén neste plan. Concordamos en que son necesarias, e máis, moitas delas as propuxemos desde Betanzos Novo e outros grupos da oposición. Evidentemente hai que conservar e mellorar e reformar todos os equipamentos públicos, hai que conservar os espazos públicos, non nos cabe ningunha dúbida. Pero eu lle preguntaba por dous asuntos concretos que poden ir no plan provincial ou poden ter outra vía. Esa era a miña pregunta, que creo que eludiu a contestación. Non son ideas do concelleiro que fala, senón que son acordos adoptados polo pleno da corporación, unos a proposta de Betanzos Novo, pero en canto foron asumidos creo que incluso por unanimidade, incluso que votou vostede favorablemente, pois se convirten en acordos de obrigado cumprimento, polo menos políticamente, para o goberno municipal. Unha era os vertidos contaminantes. Evidentemente, a renovación do saneamento nas rúas nas que se vai a actuar pois é de caixón, só faltaría que se amañara a rúa e se deixaran os colectores como están, evidentemente. Pero iso non resolve o problema máis urxente que temos cos vertidos contaminantes en Betanzos, que é eliminar os vertidos. Empezando por aí, eliminar os vertidos. En canto ao pasatempo, non me estaba a referir para nada á rehabilitación integral do pasatempo, que é unha obra, evidentemente, xa teño repetido varias veces neste pleno, sobrepasa o ámbito estrictamente municipal, o interese submunicipal, é un interese nacional de Galicia e, por lo tanto, ten que ser asumido por todas as administracións públicas territoriais. Estábame a referir das obras de emerxencia necesarias para que neste inverno non se nos veña abaixo outra parte do pasatempo, que son obras moito máis limitadas. Non estou falando de rehabilitación, senón de medidas de emerxencia, de apuntalamento ou o que sexa necesario para que non se veña abaixo pois as partes que teñen grietas evidentes e que coas choivas pois poden salir prexudicadas. Tampouco digo que teña que ser a través do POS ou a vía de financiación destas obras, que seguro que non son limitadas e non son moi costosas, pero sí que quería saber se o goberno municipal está en condicións de abordar estes dous problemas que acabo de decir, os vertidos contaminantes en Betanzos, que hai que acabar con eles, e as medidas de emerxencia necesarias para que non se nos veña abaixo o parque do pasatempo e cando se declare BIC non teñamos nada que rehabilitar. Mais nada. Popular. Ben. Un minuto para contestar estritamente as preguntas que lle fixeron. Con respecto ao voceiro de Betanzos Novo e esencialmente na parte de saneamento, porque a parte que tamén incideu na cuestión do pasatempo, pero na de saneamento. Cada vez que se actúa en unha rúa
e se cambian todas as redes, esencialmente a de saneamento, estamos en moitos casos evitando un vertido, porque a veces hai conexións que están incontroladas e que van a pluviales en lugar de ir a fecais. E iso é unha verificación que xa temos constatado desde a propia rúa Castelao, Rosalía de Castro ou Alexandre Bóveda, que se producen vertidos no Mendo provocados por esas rúas, porque había conexións incontroladas. E iso é que en este momento a rúa importante, ou a rede de saneamento importante que ten un problema considerable non se resolve con un pos enteiro, que é a zona do Frade. Eso ten que resolverse mediante outro financiamento. E os outros vertidos que son puntuales e que son de... Bueno, e cando da Xunta veñen con o punto de control de vertidos e controlanse esos lugares, son de cantidades pequenas que se controlan reparando saneamentos que están en rúas igual na zona do Rollo ou de Dr. Fariña, por exemplo, porque hai dous casos nos que vamos a solventar e que parten desos lugares. Quer dicir que eso sí é actuar en saneamentos. Se nos referimos exclusivamente á gran rede dun saneamento concreto, pues, evidentemente que incluso todo o POS non sería suficiente para facer esta obra. Ben dado co portavoz, este minuto non foi precisamente un minuto militar. Se algunos portavoces queren ter un par de minutos, se non hai nada, señor secretario, se non acaba. Sometes a votación o punto cuarto, aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos post-2018. Votos a favor? En contra? Ben, se aproba que os votos do Grupo Popular, Grupo Socialista, Betanzos Novo, Betanzos en Común e o voto en contra do Grupo Nacionalista. Punto siguiente.